situación que se reflexa, por exemplo, a pedirlle ao GIS da enquisa de infraestructuras de equipamientos locales da Diputación que mostre as infraestructuras, por exemplo, dos servicios de abastecemento e saneamento. O que pon de manifesto é que evidentemente hai unha problemática de dispersión poblacional detrás, pero o resultado das infraestructuras actuales está condicionada por esa realidad, pero é exclusivamente consecuencia da falta absoluta de planificación durante todos estes anos. Planificación da administración local, non só dos concellos, tamén da educación. Se entramos nos números, ben, según a última actualización da enquisa de infraestructura de equipamento local, pois prácticamente é moi pouca a población que carece de servicio de abastecemento, teñen autoabastecemento, pero prácticamente o 99% da población ten redes de abastecemento. A peculiaridade da provincia de Ourense é que prácticamente a mitad das redes de abastecemento son de titularidade municipal. É certo que estas abastecen o 75% da población, logo son os núcleos máis pequenos os que teñen redes veciñais. Pero son prácticamente a mitad dos núcleos de población os que teñen redes en maus veciñais. Cabe preguntarse por qué. Porque, entre tantas redes, é posible que sempre haya aparecido algún núcleo no que a iniciativa dos veciños haya permitido que aparezca unha red de tipo veciñal. Pero por que o 50%? A única explicación é que durante moitos anos os concellos teñen obviado a prestación dun servicio básico. E é moito máis sencillo esperar que os veciños o poñan en marcha, porque así me evito un problema, que acometer o que realmente é a obligación municipal, que prestar precisamente un servicio básico e obligatorio según a lei reguladora das bases do réxime local. E máis, moitos destas infraestructuras veciñais están financiadas con fondos públicos. É dicir, a maiores, dende moitos concellos se ten incluso promovido que os veciños resolven os seus problemas e se encarguen da xestión de un sistema que debería ser municipal, porque así me evito os problemas. É moi habitual encontrar sistemas de abastecemento veciñal no que os depósitos, as castracións foron financiadas a través dos plans provinciais. Ao meu modo de ver, isto xera unha injusticia bastante grande, porque mentras nos sistemas de abastecemento municipal os concellos están vendo obligados a cobrar de tasas aos seus veciños por o servicio do abastecemento, nos que están en maus veciñais, pese a ter tamén investimentos de carácter público, non están aplicando estas tasas. Por lo tanto, máis alá dos problemas de xestión, están os problemas de equidade social. Hai un dato que quero recordar aquí, 964 que nos teñamos computados sistemas de abastecemento veciñal. Outro día, nunhas xornadas en Santiago, o comisario da Confederación puña de manifesto un dato. A Confederación ten registradas, que a quen lle corresponde registrar as asociacións, as comunidades de usuarios de auga, ten registrados na provincia de Ourense 61. A pregunta é, que pasa cos 903 sistemas de abastecimento restantes? En mans de quen están? Como controla o Concello se hai aquí algún problema? A quen se dirixe? Esta é unha cuestión que eu creo que deberíamos empezar a profundizar nela. É difícil municipalizar estas infraestructuras, en algún caso podrase, hai que falar cos veciños, hai que cambiar esa idea de que a auga é miña, eso non ten sustento legal, e sobre todo, maus veciñas me parece moi ben, pero ten que haber detrás unha organización clara a quen exixirlle responsabilidade respecto dun servicio básico. Se facemos o mesmo cos puntos de vertido, é dicir, pasamos xa ao servicio de saneamento, pois a provincia de Ourense aparece esta especie de viruela que son todos os puntos de vertido que hai na provincia de Ourense. Como se xestiona eficientemente toda esta infraestructura? Eu creo que non é posible. Seguimos os números, máis alá de que, podemos preocuparnos porque todavía xa un 6% de núcleos que non teñen redes de alcantarillado e un 5% de núcleos que tendo rede de alcantarillado non teñen infraestructura de depuración. Ao final son solamente 10.000 habitantes, seguramente diseminados, habrá con elo unha contaminación difusa, ao mellor non moi importante. Por lo tanto, podríamos pensar que estamos moi tranquilos con 95% da población e prácticamente o 90% dos núcleos con infraestructuras de depuración.
Ben, eu creo que non debemos estar tranquilos porque é certo que hai estas infraestructuras de depuración. O problema é como están estas infraestructuras de depuración. Temos infraestructuras, pero prestamos os servicios. De 1820 núcleos que teñen infraestructuras de depuración, solamente 258 están servidas por unha estación depuradora de augas residuais con unha certa garantía de, na medida en que son de certo tamaño, tratar aceitadamente as augas. De estas, 143 están servidas por sistemas de depuración de tipo biolóxico, grandes depuradoras, pequenas de biodiscos, e eu teño aquí diferenciado solamente cos 115 que están a través de tamén depuradoras de tipo biolóxico, pero montadas ou dunha tecnología tristemente famosa nos últimos tempos, que son as que se montaron a través do Plan Daredo. E fago esta mención especial porque se repasamos toda a documentación destes plans Daredo, os documentos ou as peticións que os concellos nos fixeron chegar para colocar 100 depuradoras, que é o que colocamos, 106 máquinas, pero 100 depuradoras, resulta que os núcleos para os que os concellos solicitaron esas 100 depuradoras suman 234 núcleos. E só hai 115 conectados. Isto quer dicir que en 10 anos os concellos non foron quen de conectar as depuradoras que pediron máis da mitad dos núcleos de población. Eu non digo que non estén servidos eses núcleos, pero estarán por fosas sépticas. A idea, dende logo, non era esta. A idea era que 234 núcleos de población tuveran acceso a un sistema de depuración moito máis eficiente. 1562 núcleos servidos por fosas sépticas. Bueno, en principio, nada fai pensar que unha fosa séptica non sexa un mal sistema de depuración, sobre todo se o núcleo non é de certo tamaño. Pero para 1562 núcleos de población hai máis de 2000 fosas sépticas. Alguén ten que preguntarse como se xestionan de forma eficiente 2000 fosas sépticas. Un exemplo desto é que, a raíz da Lei 9/2010 de Augas de Galicia, elaboramos un proxecto o inventario de a depuración de augas residuais na provincia a través da nosa concesionaria a Ourense, en a que se analizaron non solamente todas as infraestructuras, senón que se fixo unha estimación do custo de xestión de todas estas infraestructuras, dándonos para os 91 concellos, evidentemente, deixado fora o da capitalidade de Ourense, 91 concellos, dándonos un custo de xestión cercano aos 4 millóns de euros anuales. E aplicando o coeficiente vertido, que venga a representar, que é o coeficiente que aparece na lei, que venga a representar uns 45-50 euros de custo de saneamento por abonado, dábanos uns ingresos de 3 millóns e medio, me parece, non? Dicir, na provincia de Ourense resultaba un déficit. O alarmante é que se sacamos destes 91 concellos os concellos grandes, nos centramos solamente nos 71 concellos que non teñen un núcleo importante ou unha depuradora importante, o déficit é máis de un tercio. Isto que quere dicir? Que, hombre, aínda que parece evidente que os sistemas de depuración dos grandes e dos núcleos grandes son moito máis baratos e eficientes que os dos núcleos pequenos, parece que non somos capaces de transmitir que a xestión de pequenas depuradoras e de fosas ten un custo moitísimo maior que o das grandes depuradoras. O digo porque, a raíz desto, puxemos en marcha, a través de Augas de Galicia, unha experiencia piloto que é o Consorcio de Augas de Valdeorras, onde se dá servicio a máis de 27.000 habitantes, con 2 depuradoras dun certo tamaño, da Rúa e a do Barco, 10 depuradoras relativamente pequenas, algunhas delas do Plan Daredo, pero hai tamén algunhas de biodiscos, e máis de 160 fosas. Olvidándonos desto, o resultado é que desas 160 fosas non fomos quen, unha vez postos os medios ali, camión, tractores, cisterna, personal, non fomos quen de limpiar ou manter aceitadamente máis que o 56% das fosas. Por qué? Bueno, porque hai un 7% de fosas que son inaccesibles. Nin os máis vellos do lugar saben a veces onde se atopan. E aquí, isto que parece un tirón de orellas aos alcaldes, inclúyome. É dicir, os técnicos somos unhos irresponsables se firmamos un proxecto de unha fosa séptica nun lugar que non ten acceso para manter. É unha irresponsabilidade do técnico. Isto non podía haber ocurrido nunca. Por moito que o Concello non me poña a disposición os terrenos, non hai, a xente non me dá, non quero expropiar. Bueno,
pero o que non se pode facer é tirar os cartos en coller unha infraestructura a un sitio que non é accesible. Hai un 12% de fosas inutilizadas. Isto que pon de manifesto é que non é un problema de onte. Levamos anos sin xestionar adecuadamente toda esta infraestructura. E hai un 25% de fosas que foi imposible limpiar porque, ainda que foran accesibles, as condicións de accesibilidade dos camiños pois eran impracticables. Outra cuestión respecto ao saneamento da depuración, porque levamos moito tempo dicindo que hai sistemas de depuración que non son eficientes, entre outras cousas, polo que chega a depuradora. Ou non chega durante o verão nin gota de auga que se perde polo camiño, ou que chegue un mar de auga limpia que contra o que poda aparecer a auga limpia nas depuradoras o que fai é facelas funcionar mal. A unha depuradora ten que chegar a auga residual, con carga, vale? Por esos sistemas biolóxicos. Na provincia de Ourense quedan 800 km de alcantarillas de hormigón centrifugado. Vale? Se facemos un análisis de estas alcantarillas a través dos sistemas de visionado, antes día que pensaba que un vídeo, pero para non acortarme, das tuberías de hormigón centrifugado hai unha xunta cada metro. Isto significa que temos enterrados máis de 800.000 xuntas polas que, bueno, aparte de facernos conexións un tanto extrañas, porque vai por saber o que é isto, como se xo vertido dunha lavadora ou o desagüe dun depósito de fueroi, hai 800.000 xuntas drenando no verán o que vai nas redes de alcantarillado hacia o terreno e drenando o terreno hacia a depuradora no inverno. É esencial tomar conciencia desto porque nunca funcionarán ben os sistemas de depuración mientras siga existindo estas redes de alcantarillado. Algunos de vos recordaredes que xa no ano 2008 trouxen esta presentación aquí, na que as conclusións dun comité científico deste segundo Congreso Internacional dicía, en xeral, detectanse importantes deficiencias na xestión das infraestructuras de saneamento e depuración. Nadie está dicindo que non existan. Temos, e debemos estar satisfeitos de que as temos. Das pequenas colectividades. Para solventar esta carencia, plantéxase como solución a creación de entidades supramunicipales de xestión e a aplicación de criterios de recuperación de custes, tal como recolle de dicir a Marco. Algúns dos alcaldes así que me preguntarán despois, tens razón, pero como se financia todas as infraestructuras? As infraestructuras financiase cobrando. A lei di que os servicios relacionados co ciclo hidráulico da auga teñen que pagar os usuarios. Todos os servicios relacionados co medio ambiente, incluído a recollida de residuos sólidos urbanos, están suxetos ao principio de quen contamina paga. Logo teñen que pagar quenes os usamos. O que non pode ser é que os paguemos quenes non os usamos. Por lo tanto, hai que repercutir os custes. Xa sei que hai eleccións cada 4 anos, ou incluso cada menos, pero hai que repercutir os custos. É certo que para poder repercutir os custos hai que prestar o servicio. Pero, hombre, levamos 20 anos con infraestructuras e o que estamos vendo é que estas infraestructuras non están adecuadamente xestionadas. Non olvidemos que de media, por cada 100 euros que custan os servicios relacionados co ciclo urbano da auga, solamente 30 corresponden ao abastecemento. O digo porque xa é habitual que nos concellos se empece a cobrar a auga. Pois ben, se a un veciño estamos cobrando 30 euros por o sistema de abastecemento, o lógico é que deberíamos estar no entorno de 10 euros por o servicio de alcantarillado e no entorno de 60 euros por o servicio de depuración. E mientras as nosas tasas non teñan unha estructura semellante a esta, non ten por que ser esta, algo está funcionando mal. Como vou de tempo? 5 minutos. Bueno, quería falar un pouco tamén do tema do lixo. Custos. Temos feito un análisis da recollida do lixo en moitos dos concellos que xestionamos, coa colaboración da Axencia de Ecoloxía Urbana, cuyo director nos acompaña, e hai un par de cuestións que, aínda que sea de sobra conocido por moitos de vos, quero destacar. Primeiro, isto está feito antes da subida do custo de Sogama, pero no custo, evidentemente, hai un custo que é propio da recollida, e deste custo todos entendemos que hai unha parte que se debe a personal, outra maquinaria, pero hai unha parte, en torno a un 10%, ao menos que se debe a contenerización.
Todos sabemos que, aparte de maquinaria, pois ten unha serie de custos: combustible, mantemento, reparacións, amortización, que parece que non o sabemos todos, seguros. E o mesmo pasa coa contenerización. Cada vez que alguén nos pide un contenedor, o importante non é o que costa o contenedor, eso só é o 45% do custo derivado de poñer un contenedor nun sitio. Hai un 29 ou un 30% que se corresponde co lavado e un 26% que é o mantenimiento, a reparación deses contenedores. Sin ter en conta, ademais, que ese contenedor hai que recollelo, por lo tanto, estamos aumentando os custos aquí. Digo isto por unhas cuestións que vou a plantexar brevemente ahora a continuación. Outro aspecto da análisis feita coa Axencia de Ecoloxía foi o análisis ambiental, que xa que estamos neste seminario, pois convén tamén plantexar. Mais alá da xeración de residuos por habitantes, os indicadores da recollida selectiva que están na diagnose que se está a facer da provincia, hai unha cuestión que é a emisión de gases efecto invernadero. Mentras nos núcleos máis urbanos estamos recollendo en torno de 380 kilos por habitante ano de lixo, no máis rural estamos solamente en 227, é dicir, nos núcleos máis pequenos a produción de residuos é moi baixa. Entón, eu podo entender aquí que algún alcalde me diga: pero como vamos a cobrar o que estamos cobrando por a pouca cantidad de lixo que se xenera nos núcleos? Bueno, se o analizamos desde a óptica da emisión de gases de efecto invernadoiro, temos que, para recoller unha tonelada de lixo, aquí onde se produce bastante máis, emitimos do orden de 7,2 kilos de CO2 equivalente por cada tonelada recollida. Mientras que aquí, donde non producimos casi nada de lixo, estamos producindo ou emitindo á atmósfera 7 veces máis por a mesma tonelada de lixo recollido. Hai outra parte do análisis social, ou que podemos decir de análisis do servicio, donde quero comentar o estudio bastante amplo, moitos de vos conocedes, que tedes delegada na Deputación a recollida do lixo, pero quería comentar solamente dous aspectos, que son dous indicadores que se analizaron neste estudio, que significou a creación dunha base de datos georreferenciada, donde se oposicionaron máis de 17.500 contenedores e se volcaron sobre ela máis de 150.000 edificacións. Un dos indicadores que se definiron foi o de proximidade a puntos de recollida. Definido como a cantidad de población, medida en porcentaxe, que ten un contenedor a unha determinada distancia ou dentro de unha horquilla. Para a fracción resto definíronse menos de 50, entre 50 a 100, 100 a 150, e máis de 150, e para o resto das fraccións, pois sumáronse 50 metros. Entendedes, só por o color, que entendemos que o óptimo sería ter un contenedor entre 100 e 150 metros. Pois o resultado é que, aí está analizado para distintas zonas, pero o resultado no global é que o 67% da población ten un contenedor a menos de 50 metros. Estamos dicindo que o óptimo sería entre 100 e 150. O 67% da población ten un contenedor a menos de 50 metros. E o 26% da población ten un contenedor entre 50 e 100 metros. É dicir, que un 88% da población ten un contenedor a unha distancia inferior do que sería óptimo. Tamén pode dicir que temos un servicio que é un luxo asiático, é outra maneira de expresarlo. Sobre todo porque estamos incidindo en algo que, como vos comentaba antes, ten unha repercusión brutal nos custos de recollida e na emisión de gases de efecto invernadero, que é o excesivo número de contenedores. Isto pode ser reflexar sobre a cartografía, onde temos aquí un exemplo de un núcleo, algúns dos presentes o reconocerán, donde están coloreadas as edificacións en función dese mesmo criterio. Vemos que prácticamente todo o núcleo ten contenedores a menos de 50 metros de distancia das vivendas. Hai que irse ao extrarradio para encontrar algunhas edificacións entre 50 e 100, son esporádicas as que teñen entre 100 e 150. Xa non hai ningún en máis de 150. Outro, isto mesmo está feito para as distintas fraccións de recollida selectiva. Outro indicador é o dimensionamento de capacidade, porque pode que eu teña moitos contenedores,
pero que os necesite porque non teño capacidade suficiente para recoller o lixo que se xenera durante o período no que se tarda en pasar a recoller. Pois este indicador é unha relación entre o volumen que eu teño de todos os contenedores calculados o tercio da capacidade total, se 2/3 da capacidade total, porque o lixo, os contenedores non se enrasan, senón que a basura se acona neles. Entonces, tomamos como capacidade 2/3 do volumen total do contenedor, multiplicado por o número de contenedores da área que se vai a estudiar e multiplicado por as veces que se recolle no período de tempo que vamos a estudiar. E frente a iso temos cuánto lixo se xenera nese mesmo período de tempo en esa mesma zona territorial. Evidentemente, a relación resulta 1 se teño a mesma capacidade desplegada no territorio respecto da que necesito. Si, pola contra, teño moita máis capacidade da que necesito, o indicador saldame por encima de 1 e saldame por debaixo se teño menos da necesaria. Consideramos que por encima de 1,5 está sobredimensionado e por debaixo de 0,5 está claramente infradimensionado. O resultado é que, calculado para as producións do verán, pois o 14% da población ten 2 veces e media de capacidade de contenerización, 2 veces e media do que realmente necesita. Hai máis do doble de capacidade de contenerización da estrictamente necesaria. Incluso o 67%, me parece, ten entre 1,5 e 2,5. Estamos falando de un 70 e pico, 80% da población que ten a cantidad de contenedores moi sobredimensionada respecto da capacidade necesaria. Evidentemente, pues, tamén hai algunhas zonas claramente infradimensionadas. Isto mismo pode ser facer tamén volcando no territorio onde aparecen núcleos claramente sobredimensionados en cuanto a capacidade, outros máis cercanos ao ideal, e é rarísimo encontrar un núcleo infradimensionado. Por lo tanto, eu creo que cando os veciños nos piden un contenedor temos que tomarnos con máis seriedade isto de colocar un contenedor máis. En primeiro lugar, porque é un mal precedente, porque por que lle colocas a un veciño un contenedor e non a outro, non? Pero en segundo lugar, é realmente necesario colocarlo, porque na práctica é evidente o exceso de contenerización, que, como comentaba antes, ten unha repercusión importante respecto dos custos. Isto, como vimos máis de tempo a pasar, é que é interesante, pero vamos ás conclusións. O que quería transmitirvos, espero que nadie se me haya ofendido, porque tamén me tiro das orellas aos técnicos, é que é necesario, como punto de inflexión para poder cambiar a dirección na que imos, é necesario unha concienciación dos responsables políticos e dos técnicos, al menos en 3 cuestións. Primeiro, planificación. Na miña opinión, en determinados servicios hai ausencia absoluta de planificación. As asendas locales 21 son unha ferramenta de planificación na que hai unha diagnosis da situación actual, na que os técnicos temos unha responsabilidade importante, e hai unha definición de a onde se quere chegar, donde precisamente os políticos tedes todo o que decir. E hai unha terceira fase de decidir que se fai nun período de tempo para pasar de onde estamos a onde queremos chegar. Pero isto é planificación. Bueno, dicía Julio Anguita, programa, programa, programa. Planificación, planificación, planificación. Planifiquemos, ainda que sexa mal, pero planifiquemos. 2. Prestación dos servicios. En algúns temos que ser conscientes de que por moita infraestructura que teñamos hai un déficit de prestación e de xestión desos servicios. E terceiro, temos que ser conscientes dos custos que teñen eses servicios e que os servicios relacionados co medio ambiente están suxeitos ao principio de que quen contamina paga. Incluso as nosas leyes, sin esas directivas marcos, establecen a Lei de Augas Nacional, a do Estado, o artículo 111 bis establece a obrigatoriedade de cobrar os servicios relacionados co ciclo integral da auga. Está na lei.
Isto é un paso previo necesario para que despois, unha vez concienciados, nos podamos trasladar concienciación e sensibilización aos cidadáns que ao final son os receptores dos servicios e que ademais teñen que soportar o custo. Evidentemente, nós temos que facer que esa xestión dese servicio sea o máis eficiente e o máis barato. É dicir, non se trata de cobrar por cobrar, pero é imposible seguir prestando servicios se non hai capacidade económica para. Eu quero terminar con dúas reflexións. Unha dirixida aos técnicos, que é unha frase, e outra aos políticos, que é unha imaxe. A frase, para os técnicos. Non sei de quen é a frase, pero popularizárona os estudiantes universitarios franceses nas revoltas estudiantís do maio do 68. Ser realista e pide o imposible. E a imaxe que para os responsables políticos é unha foto desta escultura de Isaac Ordal que está en Berín, que eu creo que con poñer o título está sobradamente explicado. Moitas gracias.